O Concello de Lousame continúa traballando dende servizos sociais para favorecer a vida da veciñanza con programas de conciliación para familias e tamén de acompañamento a maiores. A alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, puso en valor o traballo que se ven realizando dende servizos sociais ao longo de todos estes anos, pero especialmente durante a pandemia. Un traballo que será recoñecido en canto a situación o permita. Son varios os eidos nos que se traballa para axudar á veciñanza. Un dos programas que continúan en marcha é o de acompañamento para axudar as persoas no seu día a día. Os departamentos de Servizos Sociais e Voluntariado coordinan a iniciativa que consiste en programar unha visita semanal dunha hora de duración dunha persoa voluntaria ao domicilio da persoa maior. Seguiremos as actividades en servicios sociais prestando servicios de calidade. Estamos ahora co plan de acompañamento a xente que vive sola, que o facemos mediante recursos municipais e tamén mediante voluntariado, ao cual quero darlle as gracias porque son eles os que tiran de nós e os que a sociedade debera promover e tamén debera facer recoñecemento desa labor. Nos, tan pronto non lo permita as circunstancias, trataremos de facer un acto en que se faga ese recoñecemento público. A xente agradece porque o COVID é un momento complicado, sobre todo para a xente que vive sola, porque non tes con quen falar, se aíllan, pouca mobilidade, e que vai alguén periódicamente á súa casa a falar con eles, a facer actividades que as seguimos facendo desde o Concello, cos talleres de memoria, cando non se podía ir, pois iba a persoa contratada para iso, e lles chamaba por teléfono, iba ás súas casas e levaba actividade, e, bueno, a min... O obxectivo é que co paso do tempo se estableza un vínculo de confianza entre ambas persoas e, sobre todo, evitar situacións de illamento social. Durante ese período de tempo, a persoa voluntaria que previamente recibirá indicacións por parte dun técnico de voluntariado deberá facilitar e potenciar a autoestima, mostrar empatía e dar ferramentas e recursos para paliar a soidade. O feedback que temos, ou sea, a resposta dos cidadáns é que eso está, as familias o agradecen, porque saben que están controlados e que están activos, porque non solamente é que perdes mobilidade física, sino que tamén non te comunicas, se van perdendo algún tipo, tanto a actividade física como a actividade mental, non? Entón, nos parece moi importante, e o de acompañamento tamén. Seguiremos traballando nesa línea, na conciliación, prestar todos os servicios, facendo un gran esforzo. Todas as persoas interesadas en participar no programa de acompañamento poden inscribirse a través do Departamento de Servizos Sociais. En caso de que as restriccións pola situación sanitaria non permitan asistir aos domicilios, o servizo prestarase a través do teléfono, de xeito que se faga un seguimento das persoas maiores que viven soas.